Moi buenas, míster, que tal, como estamos? Xa nos atopamos no último día, antes da gran final, do gran momento esperado polo club. Un encontro moi complicado no que hai que remar para adiante, hai que remontar un resultado adverso moi complicado contra un dos mellores equipos da Liga. Pero, bueno, motivación o equipo durante a semana tuvo, vense moi convencidos, van salir a por todas. Pero quero que me expreses un pouquiño como ves ti a día de hoxe a plantilla e como ves o encontro de mañá. Boas, vexo ben, vexo con confianza, vexo evidentemente que están moi implicados, están concentrados, é unha tarefa complicada, moi difícil, hai que remontar un 2-0, xogamos contra un equipo que ten un potencial ofensivo enorme, pero eu creo moito nas nosas posibilidades, principalmente porque no noso campo, na nosa casa, somos moito mellor equipo que fora da casa, sobre todo últimamente, que a afición como está, que en todo, non é tan difícil porque ao fin e ao cabo 2-0, 3-1, 4-2 dannos o pase a nós, son dos goles. Temos que estar ben, temos que estar finos, temos que, sobre todo, as vigilancias defensivas teñen que ser moi boas porque eles teñen moito potencial arriba, pero eu creo que imos facer un bo partido. Sin obviamente desvelarme nada das estrategias do partido, quero que me fales un pouco por onde crees que ti vai a pasar o encontro. Bueno, pois polo que estou dicendo, eu creo que neste tipo de eliminatorios sempre hai fases ou momentos do partido que están para ti, ou para meter o 1-0, ou para meter o 2-0, ou para acercarte, temos que aproveitarlas. Temos que estar finos, temos que, non me imagino un partido en el que teñamos 7 ou 8 ocasións de gol e non marquemos, entonces claro, aí sería moi complicado. E despois, temos que ter esa pizca de suerte que hai en todas as eliminatorias. Eles a tiveron na ida, ao fin e ao cabo empeza o encontro e no minuto 10 encóntranse con ese erro, te pos un 0, reforza a túa enerxía, reforza todo. Hai que ter esa pizca de suerte, pero a suerte hai que buscala, hai que xogar ben, temos que xogar ben, senón non imos a montar con gañas, con huevos, como se di, con tal, non, hai que xogar ben, temos que facer moi ben as vigilancias defensivas porque no partido fixeron moito dano no espacio, temos que facer un bo partido. Xa falando un pouco, non tan fora do encontro, pero ti que fuche xogador a un nivel alto durante moitos anos, hasta que punto crees que ten importancia ter un campo cheo e animando nun encontro destes? Moito factor local, sobre todo nestas categorías, é moi grande. É certo que está máis marcado, eu creo que había antes moitos máis resultados así longos e tal, cando era a antigua fase de ascenso segunda B, porque eran viaxes moi longos, ibas a un campo que non coñecías, ao fin e ao cabo Sarrián non coñece este campo, xa veu o ano pasado, veu este ano, eso vai facendo que se minimice ese factor, pero ainda así eu creo que é moi importante, viuse no partido anterior, eu creo que ter o campo cheo a nós fainos voar.